Bos días a todas e todos. Vou aproveitar este vídeo para facer unha explicación dos recursos principais asociados co tema 2, o tema aos traballadores e as traballadoras e as súas organizacións no mundo contemporáneo. En principio, nesta presentación, o que pretendo amosar son primeiro os conceptos fundamentais do tema, que virarían en torno a 4 cuestións fundamentais. A primeira cuestión sería a definición das sociedades preindustriais, industriais e postindustriais, as que le diremos próximamente. Despois abordaríamos a temática das tipoloxías, as condicións de vida e do traballo da clase traballadora no mundo contemporáneo, as organizacións de defensa colectiva e, por último, a movilización e a transformación social levada a cabo por estas organizacións de traballadores ao longo da historia. A parte quizás máis importante, seguramente polas implicacións prácticas que ten tanto para esta unidade didáctica como para o resto das temáticas, é a parte asociada aos recursos dedicados á investigación. Neste caso, vou centrar a explicación en 3 cuestións que considero moi importantes, non só para o tema 2, senón para todos os temas que imos traballar durante o curso, e incluso para facer calquera traballo de investigación, sexa desta temática ou de outras temáticas relacionadas ca historia. A primeira sería ter en conta unha pirámide de valor académico da información que podemos utilizar a hora de facer un traballo. A segunda sería que fonte pode ser válida, accesible e pode darnos boa información académica dende a bibliografía científica. E a terceira sería empezar a traballar con fontes documentais, con fontes históricas, nuns anos determinados, sobre búsquedas asociadas con conceptos determinados ao tema 2, a través da Hemeroteca Digital Galiciana, que está a nosa disposición e que ofrece múltiples recursos para o traballo de investigación. Pois ben, empezamos entón os conceptos fundamentais que imos abordar neste tema 2, sempre suliñando que estamos a facer un resumo, un esquema do que imos explicar ao longo das clases teóricas, e que, por suposto, haberá oportunidade nas clases para preguntar todas as dúbidas que poidan surdir e afondar naquelas temáticas, naqueles conceptos que necesitan de máis explicación ou necesitan engadir novos recursos para acudir a nova información. O primeiro concepto no que imos traballar é o concepto de clase traballadora. E ese concepto de clase traballadora asociada moitas veces á cuestión do salario, que é un concepto moi contemporáneo, ou polo menos hexemónico na idade contemporánea, non anterior, temos que asocialo con a identificación de 3 tipos de sociedades, de unha maneira moi xeral, nas que imos enmarcar a nosa análise dos diferentes modelos de organización dos traballadores, o que chamaríamos as sociedades preindustriais, o que chamaríamos as sociedades industriais ou industrializadas e, finalmente, as sociedades postindustriais. Ten que quedar ben claro dende o principio que cando falamos de sociedades preindustriais, industriais ou postindustriais, non estamos a falar dunha idade histórica determinada ou dun tempo histórico determinado, posto que ben ao mesmo tempo poden darse esas 3 sociedades no mesmo tempo en espazos diferentes. Por exemplo, na Galicia actual, no século XXI, podemos falar de concellos que estarían máis cerca dunha sociedade preindustrial polo seu modelo económico, polo seu modelo demográfico, dunha sociedade industrial ou dunha sociedade postindustrial. E o mesmo podería pasar con calquera país de América, de Asia ou de África. É dicir, o concepto de sociedade preindustrial, industrial ou postindustrial non podemos asociar directamente, como ás veces facemos erróneamente, cunha idade histórica determinada, senón cunhas características determinadas. Pois ben, a sociedade preindustrial é aquela no que predomina o mundo rural, aquela no que os sectores económicos hexemónicos son fundamentalmente sectores primarios, ben sexa a agricultura, a gandeiría, a pesca, e aquela na que a grande parte da poboación traballa neses sectores primarios. Cando falamos desas sociedades preindustriais, temos que falar primeiro de unhas tipoloxías características dos traballadores e as traballadoras nesa época ou nesa sociedade,
unhas tipoloxías que realmente de maneira moi esquemática asociaríamos co que denominamos campesiñado e asociaríamos co que denominamos os oficios artesanais, os artesáns, e que teñen características e condicións distintas ás que poden ter dunha sociedade industrial ou dunha sociedade postindustrial. Lóxicamente, o campesiñado vai asociado á idea do autoconsumo moitas veces ou da autarquía do feudo, que é un concepto moi importante que hai que ter moi en conta, ou tamén vai asociado ao ritmo natural, un traballo moi asociado ao tempo non só cronolóxico, senón ao tempo meteorolóxico, a dependencia do tempo e da meteoroloxía, a dependencia da luz, de ter ou non ter luz para traballar, a dependencia das estacións do ano que condicionan ese traballo. Nos oficios artesanais, a dependencia ten máis que ver cunha relación marcada co poder. Os oficios artesanais van ser privilexios otorgados polos señores de cada lugar. De feito, que temos que entender de maneira moi importante o que significa un gremio, pero tamén entender o que significan os foros que otorganse a ese gremio, as jurisdiccións que vai ter ese gremio para poder actuar e producir e, sobre todo, vender nun mercado determinado que vai ser xeralmente o mercado local. Neste modelo de sociedade industrial, os traballadores fundamentalmente teñen tres modos de defensa colectiva para mellorar as súas condicións de vida. Un sería o modelo da familia patriarcal, cunha especialización moi tradicional das funcións, moi marcada, moi esquemática, moi marcada non só pola tradición, senón polas diversas funcións asociadas a cada xénero e cada idade. Por riba da familia patriarcal, que é o primeiro núcleo de defensa, estaría a comunidade rural ou a comunidade parroquial, e aí estarían asociadas non só os usos comuns, senón tamén as propiedades comunais que pode haber en algunhas ocasiones, os montes veciñais, os montes comunais, e, ademais, por riba estaría tamén un mercado dependente sempre dos señores. Os señores entendidos como os señores dentro do punto de vista religioso, os deuses, e aí teríamos o valor das irmandades ou das cofrarías como intermediarias entre o traballo e os favores dos deuses, e os señores, como dicíamos antes, dos que se dependen para obter determinados privilexios ou determinados dereitos outorgados polo señor feudal para producir determinado produto, para realizar determinada actividade económica. Ben, nas sociedades preindustriais tamén existen fórmulas de movilización e transformación social levadas a cabo polos traballadores. Xeralmente esas tres fórmulas vanse enfocar en tres conceptos que soen ir asociados, pero soen ter distinta intensidade. O primeiro sería a insumisión fiscal, negarse a pagar impostos. O segundo sería a revolta violenta contra os señores feudais, as revoltas que entendemos, pois, o asalto aos castelos, ou a toma violenta de propiedades, a ocupación de terras, e, por último, moitas veces este tipo de ocupacións, este tipo de insumisións para negarse a pagar as rendas e os impostos, van asociados tamén a un relato religioso, a unha certa idea de revolución religiosa ou de justicia social asociada á tradición religiosa. Un exemplo claro disto témolo no marco internacional, por exemplo, na Revolución Mexicana, pero no marco galego temos un exemplo moito máis cercano que sería as revoltas agrarias, o agrarismo e a loita pola redención foral en Galicia, que pois significativamente vai ter un líder que ten unha ascendencia religiosa, un sacerdote, que Basilio Álvarez, que vai ocupar ese relato da revolta agrarista incendiado tamén cunha narrativa espiritual, religiosa, de invocar unha nova sociedade moito máis xusta porque Deus o pide. Isto é algo bastante clásico nas sociedades preindustriais. Pois ben, con isto teríamos ese marco inicial de traballo para traballar con algúns conceptos das sociedades industriais que, insisto, comentarase con máis tempo no longo da clase para solventar as dúbidas que haxa.
e que permitiríanos xogar con algúns conceptos dos que logo falaremos cando vayamos aos recursos prácticos, cando busquemos na bibliografía ou cando traballemos na búsqueda da prensa da época, ver un pouco como saían estes conceptos, de que se falaba cando se falaba, por exemplo, de agrarismo, ou de que se falaba cando se falaba do foro, etc. Nun segundo lugar, temos a clase traballadora, os traballadores nas sociedades industriais, traballadores e traballadoras, como vemos, é importante lembrar isto porque moitas veces as traballadoras non aparecen nas estadísticas porque formaban parte dun traballo do mercado negro, dun traballo informal, etc. E, polo tanto, temos que estar atentos como analistas ou como historiadores ou como científicos sociais a aquilo que non só aparece nas estadísticas oficiais, senón que forma parte da realidade, pero que é moito máis difícil de atopar. E, polo tanto, o traballo feminino é un gran reto de investigación para os historiadores porque moitas veces sabemos que existía, pero non aparece nas fontes oficiais registrado, isto sempre temos que terlo en conta, e falando en xeral das tipoloxías e condicións de traballo de vida que implican o cambio dos traballadores do mundo preindustrial rural a unha sociedade industrial, hai que ter en conta varios factores. O primeiro factor, o proceso de proletarización, co que lo implica, que é iso de proletarización, é un fenómeno tan destacado como o éxodo rural, o éxodo migratorio do mundo rural ao mundo urbán, ou, en xeral, as migracións do mundo subdesenvolvido ao mundo que chamamos desenvolvido, ou que chamouse desenvolvido. Este proceso de éxodo rural é moi importante entenderlo non só desde un punto de vista das consecuencias que tivo, senón das causas, os motivos que levan a facer ese éxodo rural, que moitas veces son pois, precisamente o aumento da productividade do mundo rural, a expulsión da poboación que xa non atopa traballo porque búscase maior rentabilidade e necesítase menos poboación do mundo rural e a búsqueda dunha nova saída laboral no mundo urbán no que está crecendo a industria. Adiantaremos e explicaremos isto con máis detalle durante as clases, pero xa convén lembrar que o concepto de éxodo rural é un concepto moi importante porque non só aplícase o inicio do que chamamos Revolución Industrial clásicamente no século XVIII, senón que aínda hoxe pode explicar moitos dos procesos que estamos a vivir no século XXI. Ese éxodo rural que será un novo espacio, que é o suburbio, que hai que entender con as condicións de habitabilidade que vai dar a eses traballadores, que van estar sometidos ademais a uns procesos de socialización diferentes. Pásase da comunidade rural á chamada sociedade das masas, que ten unhas condicións moi determinadas, e na que abunda tamén os procesos de tecnificación, o desenvolvemento do maquinismo, con aquilo que pode traer o grado de deshumanización do traballo, a batalla tamén, a chamada batalla pola disciplina, que ten que ver co control do tempo para aumentar a productividade, o control do tempo do traballo, todos os cambios que poden derivarse da cantidade de salario, da calidade da vivenda, da capacidade ou non de poder consumir, de capacidade adquisitiva ou de poder aforrar, para poder chegar a ter en algún momento algunha propiedade que permita sair da simple posición do traballador a ser xa un pequeno propietario ou un mediano propietario, o cal cambiaría moito as dinámicas do traballo. As cuestións relacionadas co ocio e moralidade dos traballadores, que teñen moito que ver ese cambio dende a parroquia rural o mundo do barrio e o mundo sobre todo das tabernas, na que florece todo un tipo de sociabilidade nova, moitas veces asociada tamén ao alcoholismo e asociada á prostitución, pero tamén asociada ás revoltas, ás protestas, ao inicio dos primeiros movementos obreiros, etc. Dende logo non podemos esquecer o tema da saúde, o tema de como implican, que cambios implican ese cambio dende o mundo rural, agrario ao mundo industrial. Hai un descenso da mortalidade notable porque disminúe a fame, hai moita menos fame que antes, cando viñan as grandes fames que asolaban o mundo rural
polas colleitas ou polas malas colleitas, polos problemas que antes citábamos da estacionalidade, meteorolóxicos, etc. Pero, mentres tantos, surden novas enfermidades que teñen que ver ca contaminación, que teñen que ver con esa sociedade das masas onde é moito máis doado que transmítanse as epidemias, etc. Todo isto ten uns resultados, unhas consecuencias para a saúde e nas tasas de natalidade e de mortalidade dos traballadores moi determinantes. E por último, non podemos esquecer todas as transformacións que isto supón dentro do marco familiar, tanto para a cuestión de xénero como a cuestión de idade, na que vai sufrirse unha revolución porque todo vai depender agora da necesidade de obter salarios, eses salarios e os cartos que poden permitir a subsistencia da familia ou a capacidade de aforro dunha familia. Cantos máis salarios entren na casa, máis capacidade de aforro. E iso vai transformar, de alguma maneira trastocar todo o que viña sendo habitual naquelas sociedades tradicionais do mundo preindustrial. Por suposto, seguramente é o máis coñecido, na sociedade industrial empezanse a desenvolver novas formas de defensa colectiva. As primeiras serían, xa dende o século XVIII, as sociedades de socorros mutuos, que van a ofrecer como organizacións privadas feitas de asociación dos traballadores para ofrecer servicios de asistencia funeraria, de asistencia médica, seguros de retiro e discapacidade, e tamén as cooperativas que poden ser de consumo, de produción ou crédito, onde compártese o traballo e o capital repartíndose os beneficios ou facéndose cargo das posibles débedas que poda haber se as cousas non van ben, económicamente falando. Ben, por riba destas sociedades mutuas ou das mutualidades e por riba das cooperativas, sen dúbida, a organización máis importante do mundo obreiro na sociedade industrial vai ser o sindicato. O nacemento dos sindicatos, en principio de maneira clandestina, porque van a estar prohibidos durante moito tempo polas leis do Estado liberal, como veremos no tema 4, e logo xa de maneira legal. Convén lembrar que a legalización dos sindicatos comenzou no Reino Unido en 1834, ata ese momento non eran legais, pero no resto de Europa vai ser moito máis tardía, e vai chegar a legalización dos sindicatos a partir dos anos 1870, 1880, non antes, pero, de calquera maneira, o nacemento dos sindicatos, o nacemento da acción sindical, vai supoñer un antes e un despois. Ben é certo que antes dos sindicatos temos unhas primeiras respostas de movilización obreira, que son ademais respostas de carácter violento, pero que van ter pouca pegada polas súas consecuencias, máis aló da manifestación da protesta. Son as revoltas luditas ou as revoltas antimaquinistas, as revoltas dos obreiros contra as máquinas culpables, segundo a súa opinión, da súa pérdida de traballo e, polo tanto, a solución era a destrucción das máquinas. Esas revoltas luditas fracasaron pola represión e fracasaron porque non foron efectivas, e, polo tanto, o salto aos sindicatos a partir dos anos 20, de 1820, é un salto que vai transformar o modelo organizativo dos traballadores no século XIX e no século XX ata chegar aos nosos días. Claves fundamentais que temos que ter en conta antes dos sindicatos, as claves que teñen que ver coa reivindicación, a diferencia entre manifestación e folga, da que falaremos, o financiamento, como se financian estas organizacións, o que é unha cuestión sempre moi importante para explicar o funcionamento das organizacións. Non podemos entender calquera organización sen entender de onde derivan as súas fontes de financiamento, como se financia esa organización. A representación, quen nomea os que representan eses sindicatos, os que gobernan o sindicato e como se nomean. A negociación, as fórmulas de negociación para conseguir o chamado convenio, para conseguir un acordo que a empresa ou, co paso do tempo, un acordo coa empresa que teña carácter legal e que reciba o apoio do Estado, a chamada concertación laboral, co paso do tempo, e tamén as fórmulas de formación dos propios traballadores. Hai que ter en conta que estamos a falar de traballadores que, na meirande parte dos casos, nesta época, estaban nunha situación de analfabetismo.
os sindicatos van ser unha plataforma de alfabetización non só no campo cultural, senón tamén unha plataforma para a formación política. A formación política e sindical no que vai ser o intento de transformar a sociedade, non só para reivindicar os dereitos dentro da empresa, senón para reivindicar dereitos máis aló da empresa en toda a sociedade. Por lo tanto, aí é onde pasamos de falar da movilización sindical á acción política, que ten unha fronteira ás veces difusa. Hai sindicatos que teñen unha posición moi enmarcada dentro da reivindicación dentro da empresa, pero moitos deses sindicatos fan uns saltos e móvense entre as reivindicacións dentro da empresa para a mellora das condicións do traballo dos traballadores nesa empresa a as reivindicacións de carácter político para mellorar as condicións de vida e de traballo dos traballadores en xeral. O primeiro movimento nese sentido sería o cartismo no Reino Unido a partir de 1840, os manifestos e a recollida de asignaturas para reivindicar ou para solicitar un máximo de horario laboral ou, por exemplo, o sufragio universal, o voto para os obreiros, neste caso só homes, porque o sufragio universal feminino chegará moito máis tarde, chegará xa no século XX, terán que pasar moitos anos e moito esforzo das sufraxistas, das chamadas sufraxistas, para conseguir a partir despois, fundamentalmente da Primeira Guerra Mundial, o voto das mulleres. Temos a acción revolucionaria a partir de 1848 como data simbólica, ca publicación do Manifesto Comunista de Karl Marx, ou da Primeira Internacional que reúnese en Londres en 1864, unha acción que xa non está pedindo simplemente o voto, sino que o que pide é a toma de poder e unha toma de poder revolucionaria, en algúns casos con violencia incluída. E para transformar a sociedade, facer unha sociedade sen clases e sen propiedade privada, ese sería o proxecto. Por outra parte, a partir dos anos 70, pois empezan a nacer o que chamanse partidos socialdemócratas, é dicir, partidos socialistas, pero que aspiran a cambiar a sociedade e as leis a través da chegada ao goberno nunha democracia, a través de gañar as eleccións democráticamente, chegar ao goberno e transformar as leis para facer unha sociedade máis igualitaria. Aquí temos o caso do Partido Socialdemócrata, o máis destacado porque foi ademais o primeiro en Alemanha, en 1875, e logo xa o Partido Socialista en España, poucos anos despois, ou temos o caso tamén moi destacado do Partido Laborista no Reino Unido a partir de 1900. Despois da Revolución Rusa e do triunfo dunha revolución cun proxecto comunista, de Estado comunista en 1917, aquel proxecto que ideara Karl Marx, que a idea da dictadura del proletariado, pois haberá dúas tendencias hexemónicas dentro do campo político do movimento sindical. A máis asociada á Unión Soviética, a URSS e os seus aliados, o comunismo, e a máis asociada ao mundo occidental, onde predominarán fundamentalmente os partidos socialdemócratas dos que falamos e falaremos. Por último, poño un pequeno esquema que permítanos entender que dentro das organizacións sindicais, o mesmo poderíamos facer realmente para as organizacións empresariais, temos que entender sempre ou podémonos mover en varios conceptos que son importantes. O primeiro sería o financiamento, de onde obteñen os cartos para funcionar esas organizacións. Isto é moi importante entendelo en toda organización, como dicíamos antes. O segundo é como seleccionan os representantes e o terceiro é as estrategias de acción na sociedade. Poño sempre e acompaño nas explicacións algunha imaxe, algún gráfico, algún mapa que permita non só entender os conceptos, senón afondar nalgúns deles a través das imaxes, a través das estadísticas. Como vemos aquí, pois un mapa de España con a representación sindical en España por comunidades, e vende un pouco os sindicatos mayoritarios dentro de cada comunidade autónoma. Ben, isto ten que ver, eses sindicatos mayoritarios, como sabemos, dependen das eleccións na que os traballadores votan os seus representantes. En función dos representantes que voten e de que sindicatos son os representantes, teñen maioría uns e outros en cada lugar. Isto funciona así nas democracias, non, por suposto, nos modelos dos que falaremos logo, nos modelos dictatoriais ou nos modelos totalitarios, onde os sindicatos ou ben están prohibidos ou ben están totalmente controlados
a plena disposición do goberno da dictadura ou do estado totalitario que domine o poder. Ben, por último, e moi rapidamente, porque creo que é moito máis interesante que centrémonos logo na cuestión dos recursos que podemos utilizar para afondar precisamente nestes conceptos. O último capítulo sería o da clase traballadora nas sociedades postindustriais. Xeralmente, cando falamos de sociedades postindustriais, aludimos a sociedades posteriores aos anos 60 do século XX. Sempre se alude na primeiras sociedades postindustriais serían Xapón a partir de 1960, os Estados Unidos a partir de máis ou menos desas mesmas datas. Isto ten que ver, falaremos tamén disto, co modelo toyotista, con modelos que teñen que ver máis cun proceso de industrialización que depende máis do mercado que da produción, é dicir, xa non hai problemas de produción porque a capacidade tecnolóxica para producir é moi amplia e, polo tanto, o problema da economía é vender, é controlar o mercado. A produción é moi controlable, o que non é tan controlable é o mercado, os mercados, e, polo tanto, todo o esforzo vai a controlar os mercados da maneira de potenciar as ventas ou de prever cales poden ser esas ventas. Ben, neste tipo de sociedade postindustrial na que, xa de alguma maneira podemos decir que nas sociedades máis avanzadas estamos, lóxicamente cambiaron moitas cousas e cambiaron moitas cousas asociadas ao mundo do traballo. O primeiro é a terciarización da economía, é dicir, os sectores punteiros e os sectores que ocupan e que absorben máis poboación, máis man de obra, neste caso, xa non son sectores do mundo primario, como era no mundo preindustrial, xa non son sectores do mundo secundario, senón son sectores terciarios que teñen que ver cos servicios, que teñen que ver co comercio, que teñen que ver co intercambio, cos intermediarios, etc. E iso provocou, ademais, unha grande diversificación do mercado laboral. Se o mercado laboral na sociedade industrial era bastante uniforme, é dicir, había moitos traballadores que dependían do traballo das fábricas, as fábricas podían ser distintas, pero o modelo da fábrica era un modelo bastante semellante, e, polo tanto, a uniformidade entre os traballadores e as causas comunes entre os traballadores era moito máis doada. Iso era moito máis complicado nun mundo laboral que é moito máis diverso e onde as circunstancias, as condicións e as tipoloxías dos traballadores son moi distintas e, por lo tanto, é moito máis difícil chegar a unha conclusión ou chegar a unha postura común. Por outra parte, un mundo no que a competencia xa é global e que o que fai que a precariedade pois esa máis clara, non? A precariedade laboral que ten que ver co tema da desocupación industrial ou ca mobilidade industrial, non só industrial, empresarial, de empresas que poden estar hoxe nun país ou nunha cidade, pero mañán por motivos simplemente económicos ou fundamentalmente económicos poden derivar a outro país, a outra cidade e moverse en función dos intereses do capital e en función das súas decisións, as decisións dos seus accionistas para moverse dun país a outro e iso produce unha precariedade laboral moito máis grande do que había hai 30 anos ou 40 anos nas sociedades industriales. É evidente, ademais, que nos últimos 20-30 anos, pois os valores de mercado son os valores hexemónicos, os valores neoliberais, valores como o progreso, a mellora cuantitativa, medida cuantitativamente, o crecemento baseado no crecemento material, o economicismo como explicación do progreso e o individualismo. E, polo tanto, todo isto incidiu nunha crise do sindicalismo tradicional que segue existindo hoxe como modelo de organización dos traballadores, o sindicato, pero que é moito máis feble, dende logo, que nos anos anteriores nas sociedades industriais. Poñemos algún exemplo disto nos gráficos que imos acompañar. Este é un exemplo, por exemplo, dun gráfico do proceso de terciarización en España, é dicir, como descende a poboación ocupada no sector primario, vémoslo aí dende 1900, sabemos que en 1975 a poboación do sector primario xa é minoritaria frente á poboación do secundario e terciario, e vemos como a partir de 1980 disparase a poboación do sector terciario, que hoxe é claramente a mayoritaria fronte a unha poboación laboral, un mercado laboral do mundo primario ou do mundo secundario, é dicir,
da agricultura, da pesca, da industria, que é moi minoritaria e que está en torno ao 30% da poboación laboral, do mercado laboral. Isto ten moitas implicacións e, como dicíamos, ten implicacións tamén para os sindicatos, os propios sindicatos, o nivel de afiliación, que sempre foi un nivel de afiliación moi identificado ca industria e, por lo tanto, se hai menos industria, moito máis difícil ter afiliados. Temos aquí algúns dos gráficos que comentaremos durante as clases e que poderemos ver, bueno, pois, a incidencia por idade, a incidencia por xénero, a incidencia do sindicalismo por tipo de contrato, a incidencia tamén por territorio en función de diversas circunstancias. E o mesmo poderíamos ver no número de folgas ou na incidencia das folgas. Aí temos, por exemplo, un gráfico do Ministerio de Traballo e Inmigración sobre, bueno, folgas por cada 1000 traballadores ao longo dos anos, ¿no? E vemos claramente que a partir do ano 1995-96, co proceso de globalización, ca entrada na Unión Europea, pois España vai vivir un proceso moi semellante ao vivido polo resto dos países. A terciarización, a globalización, fai que a capacidade de movilización sindical sexa cada vez menor, tal e como pode apreciarse nese gráfico que aí temos, e que incluso algúns sindicatos pois opten agora por ofrecer saídas e ofrecer movilizacións novas, non? Por exemplo, as movilizacións asociadas co tema das pensións, tendo en conta que moitos dos líderes sindicais e moitos dos afiliados aos sindicatos teñen unha idade na que preocupanlles moito máis a pensión que o traballo juvenil, na que, bueno, pois moi poucos mozos están afiliados a sindicatos, non? Isto ten unha incidencia e, polo tanto, marca unha tendencia. Pola contra, frente a esa crise dos sindicatos, temos novas organizacións de defensa colectiva. As máis destacadas, polo menos nos últimos anos, son as organizacións feministas e todo o que ten que ver ca defensa da muller non só no traballo, senón en xeral, a defensa dos dereitos das mulleres e dos dereitos á igualdade, que empezou no eido de traballo. Aí temos, por exemplo, o exemplo do Me Too, da campaña Me Too, pero moitos outros exemplos asociados inicialmente tamén ao tema da maternidade e da maternidade e da paternidade, é dicir, asociados co tema da compatibilidade da familia e do traballo. E estas organizacións feministas moi destacadas nos últimos anos, dende logo, quizáis as máis destacadas de todas, pero compatibilízanse tamén ca defensa das minorías. Non é tan común en España, pero si noutros países, por exemplo en Francia, ou nos Estados Unidos, ou no Reino Unido, defensas das minorías étnicas, reclamación dos dereitos do traballo para esas minorías, tasas de ocupación para o traballo ou para a formación para o traballo nesas minorías, que teñen que ver fundamentalmente en países onde hai unha tasa de inmigración histórica moi importante. España ten unha tasa de inmigración importante nos últimos anos, pero é ben recente, mentres que outros países teñen esa tasa de inmigración con varias xeracións migratorias xa que constitúen unha forza de movilización cara ao mundo laboral, tamén ao mercado laboral, que é cada vez máis destacada. Por suposto, cando falábamos de que é o consumo e o mercado o máis importante na sociedade global, na sociedade postindustrial, pois é moi importante o labor, o traballo que están a facer as organizacións de consumidores, que ás veces son moito máis influentes que as propias organizacións de traballadores. É dicir, porque poden afectar as dinámicas do mercado e poden afectar máis as determinadas dinámicas dunha empresa. E esas organizacións de consumidores tamén ás veces están relacionadas con as organizacións ecoloxistas, non? A defensa do medio ambiente, as reclamacións fronte a abusos considerados inxustos por parte dos consumidores, por parte das organizacións de consumidores, por parte das organizacións ecoloxistas, pode afectar directamente os beneficios dunha empresa e pode facer que esa empresa mude e cambie as súas prácticas, as súas políticas, tamén con respecto aos seus traballadores. Pensemos, por exemplo, empresas que teñen traballadores en países subdesenvolvidos, en condicións moi precarias, e que vense obrigados a facer
algunha reforma ou algunha mellora da situación laboral dos seus traballadores en función da presión que reciben das organizacións de consumidores, das organizacións ecologistas, das organizacións non gubernamentais que denuncian este tipo de situacións injustas no mundo laboral. Por último, tamén, nos últimos anos estamos a vivir, cando digo os últimos anos, digo, bueno, pois as décadas do século XXI, os movementos fronte á globalización, e non tanto, diríamos, antiglobalización, senón apostando por outra globalización, alterglobalización. Outra globalización, non só a globalización dos mercados, que se xa o mercado o único que importa na globalización, senón que apóstese tamén pola globalización dos dereitos, por levar os dereitos dos traballadores tamén e expandilos. Neste caso, por exemplo, podemos citar os debates surdidos en torno os debates e as leis surdidas en torno á idea do reparto de capital, a famosa taxa Tobin, unha imposición tributaria sobre os beneficios financeiros, os beneficios da bolsa, os beneficios de intercambios financeiros, ou o reparto tamén, en algúns países, o debate e o reparto do traballo, do tempo de traballo, no sentido de a loita polas 35 horas semanais, en vez dos 40, que aprobouse en algúns países e segue en discusión se isto é unha solución, se ten as súas ventaxas, se ten as súas consecuencias negativas, pero que é un debate sempre permanente de como repartir o tempo de traballo nunha sociedade na que cada vez é máis difícil atopar traballo para todos. Ben, dito isto, como dicía ao principio, o máis importante creo que desta explicación é que podemos utilizar algúns recursos prácticos que teñamos en conta a hora de afondar nestes conceptos, facer non só unha investigación sobre eles cara a un posible traballo individual ou un equipo, senón tamén ver que recursos temos para ter máis información, ter máis formación sobre a materia impartida durante a clase. O primeiro que quero dicir é explicar esta pirámide de valor da información, pirámide de valor da información en función da viabilidade académica da información ca que estamos a traballar. Vou empezar por abaixo. En realidade, toda fonte anónima, toda fonte que consideramos anónima, é dicir, da que non coñecemos o seu autor ou autora, é sempre unha fonte que teñen unha validez académica cero. O primeiro que ten que ter unha fonte para ser válida académicamente é unha autoría recoñecida, unha autoría pública, que saibamos quen dixo isto e quen está afirmando isto, para que podamos discutirlo precisamente públicamente. Polo tanto, as fontes que son anónimas non serven para utilizar no estudo, para afondar no coñecemento da temática e, por suposto, tampouco serven para facer un traballo de investigación. Algo semellante poderíamos decir cos blogs persoais, eses blogs que publicanse, que é unha opinión persoal dunha persoa, que pode ter un coñecemento do tema máis ou menos menor, pero que non está avalado por ninguén, é simplemente o que el quere poñer a disposición dos demais na rede e que nos podemos consumir ou non. Pero a validez académica é cero, porque fundamentalmente non está avaliada previamente polos especialistas recoñecidos nesa materia. Para que algo teña validez académica desde un punto de vista informativo, ten que estar recoñecido previamente polos especialistas nesa temática que afirmen que iso é valioso e que iso pode considerarse como unha fonte válida. Por lo tanto, ollo cos blogs persoais que podemos atopar ás veces en internet e que poden darnos recursos que son moi cómodos, pero que non son válidos desde un punto de vista académico e, por lo tanto, non sirven ni para explicar os conceptos que queremos explicar, nin para realizar un traballo de investigación. Algo nese sentido semellante poderíamos decir cos medios de comunicación, os medios de comunicación actuais. O obxectivo dos medios de comunicación non é transmitir unha información veraz, históricamente nunca foi así. O obxectivo dos medios de comunicación é fundamentalmente vender información e, polo tanto, chamar a atención dunha determinada información. A idea de chamar a atención, ás veces, non é directamente asociable á idea da veracidade, á idea de contrastar as fontes, á
a idea de ser serio e riguroso nos conceptos que se utilizan, a idea de non incrementar a opinión, senón favorecer a información e análise. E, polo tanto, cando achegámonos a unha información que procede dos medios de comunicación, temos que ter moi en conta que esa información pode ser moi susceptible, pode ser estar moi condicionada polos obxectivos que teña ese medio de comunicación, polos obxectivos de quen escribiu nese medio de comunicación. Por exemplo, por quen financia ese medio de comunicación? A que público vai destinado? Que publicidade ten detrás que financia ou que accionistas teñen detrás que financian ese medio de comunicación? E, polo tanto, podemos utilizar esa información sempre de maneira moi relativa. É dicir, é sempre contrastando esa información con outra información a maiores. Esa información a maiores pode derivar de enciclopedias xerais, e aquí, insisto, dá o mesmo que se xa en papel ou en digital. A cuestión non é que sexa papel ou digital o máis serio ou menos serio, senón a calidade da información, a calidade da enciclopedia. Podemos utilizar a Wikipedia como punto de partida, pois é unha enciclopedia como podían ter os nosos avós ou os nosos pais, a enciclopedia Espasa, Lorena, en papel. Pero, en realidade, o importante é a cualificación, a calidade de esa enciclopedia. Estaríamos nun nivel inicial de información académica. Inicial, repito. Nese nivel inicial seguimos cando falamos de acudir a traballos de fin de grado, que é un nivel de especialización aínda mínimo, moi primario. Traballos de fin de mestrado, xa empeza a haber certa especialización, poñémoslle aí un 5. E, por suposto, cando xa temos unha especialización que podemos aludir como unha información rigurosa, porque ademais está ben testada pola avaliación previa dos especialistas, pola avaliación previa da academia, e con a tese de doutoramento. Unha tese de doutoramento, a información dunha tese de doutoramento, permítenos achegarnos a unha autoría pública, con probas documentais expostas e con unha información contrastada, cunha linguaxe científica e avalada previamente por especialistas recoñecidos na materia. Aí xa estamos a falar dunha información con unha plena validez académica que ademais pode verse arroupada polos libros publicados en editoriais científicas que teñen unha clasificación, uns rankings, na que podes establecer cales son as editoriais máis valoradas, mellor valoradas. Falaremos logo da escala SPI, que é a escala que utilizamos realmente en España os científicos sociais para valorar a cualificación académica e científica dun editorial, ou, sobre todo, os artigos publicados en revistas científicas, que teñen tamén a súa propia escala no mundo internacional, as escalas JCR ou WOS, etc. É dicir que, se queremos facer unha boa labor de atopar información e de realizar un bo traballo de investigación, deberíamos centrarnos na parte superior da pirámide, aquela que traballa ou fundamentalmente con teses de doutoramento, con libros de editoriais científicas ou con artigos de revistas científicas. Sobre os libros, o que dicía antes da ranking, pois temos aquí un exemplo, simplemente por poñelo, do ranking SPI no ano 2022 da especialidade de Historia, pois vemos que o número 1, por exemplo, é Marcial Pons para editoriais españolas, ou o número 1 para editoriais estranxeiras, pois é Cambridge University Press. Bueno, isto permítenos saber un pouco cal é a valoración daquelas editoriais en cada especialidade que teñen maior peso e, polo tanto, podemos fiarnos máis ou menos da súa información académica, podemos utilizarla con maior ou menor rigor. Se nos queremos traballar con teses ou artículos académicos de revistas científicas ou libros e capítulos de libros, bueno, temos moitos recursos onde atopar isto digitalmente, pero o recurso quizáis en español máis adecuado, máis doado, é este recurso que chamase Dialnet. En Dialnet nós podemos buscar documentos que poden ser, por exemplo, as revistas, pero podemos buscar polo título do documento. Vemos aquí que tamén temos tesis doutorais. Se poñemos aquí en buscar documentos, calquera palabra, calquer concepto que queramos identificar, vai nos dar todas as opcións que podemos consultar.
algunhas veces podemos consultar o resumo da información desa tese doutoral ou desa revista ou dese documento, e outras veces podemos atopar no mesmo dialnet todo o documento, de maneira que podemos leelo, podemos descargalo e podemos traballalo tranquilamente. Imos poñer como exemplo, por exemplo, a palabra cartismo, que utilizábamos na sociedade industrial cando falábamos das primeiras manifestacións de carácter político por parte de organizacións obreiras. Cartismo. Pois se poñemos cartismo, por exemplo, aquí aparecen algúns artículos de referencia, artículos de revista, teses, e como vemos aquí, cando digo cartismo, da autora María Teresa Menchén Barrios, o que vimos ter vai ser o resumo. Vai nos decir de que vai ese artigo. Se nos queremos ir a ese artigo, entón teríamos que ir á revista Historia 16, ver se a revista Historia 16 témola na Universidade de Vigo, nas bibliotecas, que con toda a seguridade si a temos, e solicitala para lela. Pero noutras ocasións, como dicía, non só temos o resumo, senón que temos o texto completo que podemos descargar por internet. É dicir, este artículo de William McAlevey sobre su papel en el cartismo, Robert, su papel en el cartismo en los sindicatos como militante, pois podemos entrar aquí e temos o texto completo que podemos descargarnos. O mesmo temos aquí con outros recursos. É dicir, que este recurso en rede permítonos achegarnos a un montón de información a nosa disposición para ampliar a información que xa tiñamos ou para buscar información que serva para facer un traballo de investigación desta materia ou doutras materias. Por exemplo, se poñemos outra palabra, anarcosindicalismo, vemos que aparecen tamén outros, agora simplemente marquei teses doutorais, e aparecen 29 teses doutorais, como vedes aquí, que teñen que ver co anarcosindicalismo. Poderíamos buscar, bueno, pois unha delas, dúas delas, tres delas, que poden interesarnos pola temática na que queremos afondar. Bueno, pois, nalgúns casos temos o resumo, en outros casos, como vedes aquí, tesis en acceso abierto en Teseo. É dicir, entrando en este enlace, podemos acceder a esa tese, podemos descargar a tese, podemos lela, podemos suliñala, traballala, etc. Por suposto, sempre que fagamos isto, o que temos que facer é citar a fonte. No noso traballo, ou, supoñendo que estamos a citar ese traballo nun examen para contestar unha pregunta, pois é citar tamén quen é o autor, en que ano se fixo e onde se fixo. Neste caso, por exemplo, tesis doutoral dirixida por Manuel Ramírez Jiménez, pero o autor é Antonio Barcendón e o título é la Confederación Nacional del Trabajo, Proceso de Formación del Anarcosindicalismo Español, 1910-1926. Bueno, pois sería a maneira de citar adecuadamente sempre, tendo en conta que o que nos dicímolo cunha cita de autoridade. Chamámoslle cita de autoridade a citar o autor especializado, especialista na materia, que falou disto e que ademais amosouno e foi aprobado pola Academia, foi avaliado positivamente pola Academia e, polo tanto, nos fiámonos do seu traballo porque foi o traballo que foi xa ben valorado a nivel académico e científico. Se imos máis aló da bibliografía, se imos máis aló de buscar fontes que permitan saber máis dos conceptos que estivemos a traballar na clase, entramos xa nun capítulo que sería un traballo de investigación, no que o que queremos facer é achegarnos ás fontes da época, é dicir, eu non quero saber o que me din do anarcosindicalismo hoxe en día, os libros, actualmente, senón que o que quero saber é que dicían os anarcosindicalistas en 1910. Entón, outro dos recursos moi valiosos que temos é a hemeroteca digital, é dicir, a prensa digitalizada antiga que xa temos a nosa disposición nas bibliotecas digitais, e vou citar unha delas que coido que é a máis doada de utilizar e ademais un moi bo recurso, que é a Biblioteca Digital de Galicia Galiciana. Nesta biblioteca, como vedes, hai un buscador, se eu poño entre comillas, sempre lembrado de poñer entre comillas cando poñedes máis dunha palabra. Se poñedes unha palabra non hai problema, pero se poñedes máis dunha palabra,
hai que entrecomiñala para buscar exactamente o término que queredes buscar. Porque se poñedes varias palabras e non poñedes as comillas, vai buscar calquera páxina que asocie onde aparecen esas palabras, pero non teñen por que estar unidas, e poden estar en artigos diferentes, en frases diferentes, e non poden ter relación. Entón, sempre entrecomillar, por exemplo, entre comillas, sindicato agrario, e vemos que en sindicato agrario pois aparecen, por exemplo, 439 referencias. Que significan estas 439 referencias? Significan que a palabra sindicato agrario aparece citada en 439 follas de prensa antiga, nas que nós podemos ir, podemos ver esas follas, podemos ver o que din, e veñen identificadas pola data, polo título do xornal, por onde se publicou o xornal, de maneira que podemos achegarnos a que se dicía naquela época, naqueles anos, sobre esa palabra. Con que estaba relacionada esa palabra aqueles anos. Poño a palabra sindicato agraria, pero poderíamos poñer outras distintas. Por exemplo, aquí vemos que en sindicato agrario podemos identificar polo lugar onde publicouse, podemos identificar, e isto é moi importante, por anos. Dicir, eu só quero ver o que dicían no ano 36, pois marcaría no ano 36, e temos 48 referencias no 36, 38 no 33, 27 no 31, de maneira que podo ir a cada unha desas referencias, podo entrar na páxina, podo descargar a páxina, podo imprimir a páxina, é dicir, é un recurso moi válido para facer un traballo de investigación no que non só contamos que significa actualmente a palabra sindicato agrario, senón que contamos que dicían e que se dicían aqueles anos desa expresión. O mesmo poderíamos decir con sindicato femenino. Estou poñendo exemplos, pero poderíamos poñer esa idea calquera dos conceptos traballados durante a clase. Cartismo, ludismo, sindicalismo, anarcosindicalismo, manifesto comunista, é dicir, calquera das palabras podería poñerse en galiciana e poderíamos identificar en que anos se está a dicir, que se está a dicir, e en función de que contexto, que tamén é moi importante. É dicir, cal é o contexto das noticias que rodean esa palabra? Cando se está falando do sindicato femenino, de que se está falando nas noticias que están ao lado desa noticia? Que pasaba neses mesmos días? Para non só explicar que era o sindicato femenino neses días, senón o contexto que rodeaba o que pasaba neses días. Explicar o traballo dentro da sociedade da súa época, que é o que se pretende desde o punto de vista da historia, para entender mellor por que os traballadores vivían nunhas condicións determinadas, se movilizaban nunhas condicións determinadas. Por exemplo, temos aquí xa unha copia dunha desas páxinas de periódico que se pode baixar e que se pode descargar. Aquí teríamos pois, o Diario de Pontevedra, do ano abril de 1921, unha noticia, el sindicato femenino, unha conferencia en un centro social. E aí poderíamos ler todo o que dice sobre esa conferencia, sobre o sindicato femenino, etc. Pero ademais poderíamos ler cales son os artigos que acompañan a esa noticia. É dicir, cales son as noticias da publicidade que se anuncia eses días con esa noticia. E isto danos non só unha idea de que era o sindicato femenino nese momento, senón unha idea tamén de cal era a sociedade dese momento e baixo que condicións dábase o traballo desas mulleres nese sindicato. Por outra parte, unha maneira de viaxar no tempo. En certo modo, cando entramos na prensa histórica, na prensa antiga, estamos viaxando a outra época, a outros anos, co cal, por unha parte, estamos aprendendo, pero por outra parte podemos tamén, ou ese objetivo, desfrutar de alguma maneira de esa viaxe de meterse noutra época e imaginarse como vivirían as persoas de outra época, tendo en conta non só como traballaban, senón cales eran os seus lugares de ocio, que compraban, que había na prensa, na publicidade, etc. Por outra parte, dentro deste mesmo recurso de Galiciana, o que poderíamos facer tamén é buscar directamente revistas que teñan que ver co mundo do traballo, co mundo obreiro. Hai un catálogo de búsqueda por título de revistas que permite ir alfabéticamente, pero tamén poderíamos buscar pois, algunhas revistas máis directamente relacionadas polo título xa que as reivindicacións obreiras. Poñemos aquí algunha revista como todas son revistas galegas, históricas,
Revolución, Acción Obrera, La Zarpa, permítenos, poderíamos coller unha revista e centrarnos só o noso traballo nunha revista determinada que imos traballar para ver que dicían os que publicaban esa revista, de que falaban, con que protestaban, que reivindicaban, cal era o seu relato e o seu vocabulario, etc. Outros exemplos podrían ser a Nova Aurora, El Obrero, La Lucha, El Hijo del Trabajo. É dicir, hai moitas publicacións desa época que permítenos achegarnos ás reivindicacións obreiras, non só polo que dicimos os autores, os historiadores hoxe, senón vendo un pouco que dicían naquela época. Como dicía antes, viaxar no tempo como unha máquina do tempo que permítenos pois situarnos e poñernos de alguma maneira desenvolver a nosa empatía para poñernos no lugar de outro noutra época, o cal sempre é moi positivo e enriquecedor. Con todo isto, resumindo, creo que hai dabondo de recursos neste segundo tema, primeiro en conceptos fundamentais como sociedades preindustriais, industriais, postindustriais, tipoloxías e condicións de vida do traballo, diferenciar as organizacións de defensa colectiva e as organizacións que van ter que ver ca movilización e transformación social en todas as sociedades contemporáneas, sexan rurais ou sexan urbanas, sexan industriais, sexan postindustriais ou preindustriais, e ver que recursos prácticos para investigación e para ampliar o noso coñecemento podemos ter, por unha parte dende a bibliografía, con Dialnet, tendo en conta as citas dos autores máis importantes de cada relacionados con cada concepto, e, por outra parte, viaxando no tempo a través da hemeroteca galiciana que permítenos, bueno, pois ver que se dicía de cada concepto en cada ano, como se falaba do mundo do traballo, das condicións do traballo e das reivindicacións relativas ao traballo. Dito isto, nada máis, ata aquí. Entendo que todas as preguntas e as dúbidas que poidan surgir desta explicación serán atendidas na clase, onde teremos máis tempo para desenvolver todos estes conceptos. Espero que este resumo, esta síntese da unidade didáctica número 2 ou do tema 2 sirva para mellorar o traballo e para que todo sexa moito máis doado, que é o máis importante, e moito máis eficaz. E nada máis, ata outra, grazas a todos e a todas. Chao.